ti no vestuario? Non a sei nin eu. Manía. Vestuario tamén. Sí. Non suelo ter manías, realmente, non. Igual a única a tomar botas 3 veces, igual. Pero son unha manía, iso que eres torpe. Son torpes, sí. A tomar mal, desatomar, volvo a tar máis. Bueno, vou por un estilo de música, sen máis que un grupo. Diría... É que sei que lle gusta todo tipo de música, porque veñen no seu coche varias veces, pero diría música máis ou menos deste rollo. Sí, a primeira non tanto. Non tanto, máis a segunda. Bueno. Sí, sí que son bastante dese estilo de música. Unha palabra que repito moito bien. Sorprende, tío. Bueno, que digas bastante, nunha palabra, son dúas máis ben. Son dúas, sí, é certo, moi ben, tío. Meu neno. Sí. Sí, é certo, sí que repito bastante. O seu propio bar, obviamente. O seu propio bar, porque traballa nil. Vou por outro, que é un dun colega, no que pasamos bastante tempo os dous, tomamos o café moitas veces despois de comer. Casi sempre podemos. O que faltaba, sin ver publicidade ninguna. Sí, pero vai de maravilla. Non? Exacto. Vim Blacklist e ainda estou vendo. Está moi guai, é outra serie que compartimos os dous. Ten moitas. Entre elas... Casi todas malas. Casi todas malas. Correcto. Creo que son o mellor facendo churrasco. Espera, ainda non pensei. Eso quere dicir algo? Sí, correcto. Sin cerveza non hai churrasco, sin churrasco non hai cerveza, van collidas unha da mão. Que van da mão, exacto. Non sei nin que cando cumpleaños. Sáltame no fervo que entonces pois... En setembro, a ver se o sabes, tío. Eu non o sabría, se me dis outro mes, solo sei o meu. En setembro, non? Sí, en setembro que pode ser. Solo sei que o meu é en setembro, os demais non sei. Vou poñer fácil. No. Pois non teño nin idea. A segunda... Juégatela. Na segunda... A primeira. A primeira, vale, perfecto. Esa pista vale, senón non... O 10. O 3 de setembro, pero que son Virgo, obviamente. É bo comedor. Sei que é moi bo comedor. Aunque non parece. Exacto, parece delgadiño, pero é de bo dente. Pero non sei que desayuna exactamente. Calquer cousa, primeiro. Non dormimos xuntos. Que nos acordemos. Sabría que decir. Un café, mismamente, seguramente. Un café con unha galleta, unhas galletas. Correcto. Sin duda, Viti. Xa poño aquí. Que mal me deixan. Sin duda, Viti. Creo que coincidimos bastante, tamén eso será por algo. Propaganda tamén, pero será por algo. Sen a súa familia, obviamente, estou seguro. Bueno, ten parexa e levan bastante tempo, supone que ambas. Xa non vou escribir tampouco todo isto, e diría esas dúas. E acertaches. Ben. Teño bastante, por exemplo, tu platónico non é, sabes? Que faría co deso nun ano sabático? Que non faría, mellor. Que non faría, exacto, pero bueno, seguro que parte dise ano o pasaría en Celanova, sin moverse dali, estando tranquiliño, cos seus amigos, ca súa familia, sin traballar, obviamente, estaría moito mellor, disfrutando do tempo libre. Sin dúda, é o bonito que é o noso povo. Estaría en Celanova, sin dúda, sí. Sí, seguramente.